para Pau do Consello de Contas a Xunta pola atención que presta aos concellos pequenos e despoboados. Dille o Goberno Autonómico que o primeiro é definir os municipios que están en reto demográfico, como por exemplo fixo Asturias. O órgano consultivo cifraos en 95, case a metade das provincias de Ourense e de Lugo. Víctor Alvariño. Son concellos con menos de 5.000 habitantes e que non medran desde 2015. Como criterio que usa a Xunta e o da poboación están infrafinanciados, algo que repercute nos servizos sanitarios para a terceira idade ou na educación. Para a Asociación Interior Galego Vivo, todo isto xera discriminación. Antón Fente, portavoz. Unha persoa do sur de Lugo, por exemplo, ten que ter os mesmos servicios sanitarios que unha persoa que este nunha cidade, cousa que non está acontecendo, porque nin hai as especialidades, nin hai as listaxes de espera equivalentes, nin nada de nada. Entón, ao final, hai unha discriminación profunda da poboación e iso repercute, lóxicamente, no validamento en que sea menos atractivo para fixar poboación. Nestes concellos, os servizos de urxencias están a 30 minutos ou máis e 15 deles non teñen nen escolas infantís. O Consello de Contas bota unha forte reprimenda á Xunta en relación aos concellos máis pequenos e despoboados. Son casi 100. O órgano fiscalizador di que están infradotados económicamente, polo que os seus veciños teñen peores servicios sanitarios escolares ou para a terceira idade. Son Víctor Alvariño, Galegos de Segunda. Sí, por non ter a Xunta nen sequera ten definido que é un concello en situación de reto demográfico, como se o fixeron Asturias ou Castela León. Para o Consello de Contas sería o que non supera os 5.000 habitantes e non medra en poboación desde 2015. Serían 95 en toda Galicia e carecen de financiación suficiente. Antón Fente, da Asociación Interior Galego Vivo. Ten que cambiar, porque temos que atender á dispersión poboacional, ao envellecemento e aos kilómetros cadrados que ten un concello. Lóxicamente non é o mesmo un concello que poda ter unha ou dúas parroquias e unha superficie bastante pequena, como algúns cai no territorio galego, ou un concello como é a Fonsagrada, con territorio extensísimo, con moitísimas infraestructuras viarias, con lugares moi dispersos, aos que hai que chegar e aos que hai que dar servizos. A meirande parte deses concellos están nas provincias de Ourense e Lugo, con case 40 cada unha. Non teñen servizos de urxencias hospitalarias a menos de media hora. Aínda que a poboación mayoritaria conta con máis de 65 anos, tampouco hai centros de maiores e os nenos se desplazan ata os centros de ensino en rutas de ata unha hora de ida e outra de volta. Non hai as mesmas oportunidades desde o berce, porque pensemos na oferta educativa que pode ter un rapaz nun concello deses, pensemos nas horas de autobús que ten que facer se quer acceder a un instituto ou a un bacharelato, se ten o colexio no concello menos, pero xa nas outras etapas se teria que ir fora. Os concellos que se atopan en situación de reto demográfico, segundo o Consello de Contas, tampouco conseguen fondos europeos proporcionais ao seu número. Son o 30%, pero só perciben un 14% deles.